O problema non é só que non den as contas, non? Sino todo o que implica que non den as contas para outra vez. Hola, somos Juan Diego Pereiro y Paula Vázquez, y esto es En Beta Permanente, el podcast en el que damos voz a emprendedores y proyectos empresariales de A Coruña. En cada episodio exploramos el ecosistema emprendedor local a través de conversaciones con quienes están impulsando proyectos innovadores. Descubre de primera mano cómo nacen, crecen y evolucionan las startups y negocios de la región, con entrevistas en las que los protagonistas comparten sus aprendizajes, desafíos y estrategias. Un espacio para inspirarse, aprender y seguir en constante evolución. Grabamos este podcast desde el Pazo de Arenaza, un espacio de coworking público y gratuito que forma parte de la red de espacios de trabajo de la Deputación da Coruña. Y hoy nos acompañan Elena San Mamede y Mariola Mourelo, coworkers recién incorporadas al Pazo de Arenaza y fundadoras de 50Ps Consultoras, un proyecto que acompaña a empresas, organizaciones y autónomas en la gestión económica y la gestión de equipos desde una perspectiva social y feminista. Hola Elena, Mariola, bienvenidas a En Beta Permanente. Bueno, para empezar, contarnos en una frase quién es cada una de vosotras e que es 50Ps Consultoras. Pois moitas gracias por convidarnos a este podcast estupendo. Eu como Elena San Mamede justamente identificarme como traductora económica. Son economista, pero bueno, con esta parte didáctica, ¿no? De facer chegar os conceptos económicos, complexos, fiscais e tal a calquer persoa con calquer coñecemento previo. Eu son Mariola Mourelo, son a parte social que din, pero bueno, aínda que a economía tamén é social, e son fago facilitación de grupos, tamén o traballo organizativo e creativo, é a miña especialidade, e é todo o que ten que ver con esa indagación de traballo en equipo, xestión de conflictos, cohesión grupal, bueno, pues todas esas ferramentas que hoxe en día son imprescindibles, estás traballando nunha cooperativa, nun proxecto colectivo ou de forma individual, non? Porque sempre vas a ter que lidiar con persoas. Bueno, ya que sabemos que sodes vos, que 50Ps Consultoras? Bueno, pues 50Ps Consultoras nace desta combinación destas dúas especialidades, non? Da traducción económica e da facilitación de grupos. E o que facemos é acompañamento e formación a proxectos empresariais, desde persoas ou colectivos que están iniciando unha iniciativa socioeconómica hasta proxectos que xa levan tempo e que queren darlle unha volta ou queren abrirlo máis liñas de servicio ou queren reformular a súa visión, a súa proxección. Entón, nos facemos, bueno, pues eso, tanto na parte dos números como das emocións, porque todo isto sempre está ligado, e o que nos ofrecemos, pues facemos ese acompañamento para apoiar ese proceso que ao final é das persoas e dos proxectos, non? Que non só estamos aí como para facilitar, non? Como se di, abrir portas e alternativas e novas opcións para que podan tomar as mellores decisións posibles. Claro, intentamos que non se sintan soas as persoas, sobre todo nos proxectos individual, acontece moito, que costa moito tomar decisións, hai medo, dificultades pues, en coñecemento destas materias nas que somos unos expertas, ¿no? Tanto no eido de xestión de grupos como de equipos de traballo como no eido económico. Entón buscamos eso, es que ese suplir, ¿no? Sobre todo en APM, esa ausencia dese departamento específico no que estaríamos nos como bueno, de sustento tamén, ¿no? Sí. Y venís de trayectorias distintas pero bastante complementarias. Elena, tú desde la gestión económica y financiera y Mariola desde la facilitación de grupos. ¿En qué momento decidís vamos a unir fuerzas? Pois decidímolo en época pandémica. O sea, levábamos tempo falando do tema, porque somos, bueno, hai moitos anos que traballamos cada unha no seu campo, e víamos como que había unha eiva, tanto no meu como no de Mariola, ¿no? que faltaba a outra parte, ¿no? Na economía faltaba a parte humana e na parte humana faltaba o coñecemento técnico. E finalmente, pues, esa época de parón axudounos a poder sentarnos, falar e empezar a darlle forma. E dende entón estamos traballando xuntas, ¿no? Este proxecto así moi ilusionante tamén. O sea, bueno, por lo que comentades moitas veces, o sea, pensas que os problemas dos proxectos son simplemente de mercado ou de ventas, pero por lo que decides, eso non son os principais, non? Entón, que falta realmente na maioría de proxectos que chegan a vos? Pois falta, a nós nos chega moito sobre todo proxectos de mulleres, non? Non porque nos digamos, poden vir un proxecto de mulleres, pero sí que as mulleres a mellor tamén temos máis consciencia de a necesidade de pedir axuda, non? De non
facer soas este camiño, como estaba comentando Elena. E non só que vemos son a veces moitos bloqueos, moitos medos, falta de información e coñecemento, non temos formación fiscal, por exemplo, administrativa, e isto é unha barreira enorme a hora de poñer a andar o teu negocio, non? Porque tú podes saber facer pan moi ben, pode gustarche moito, non, esa disciplina, esa área na que vas a desenvolver o teu negocio, pero despois chega ao mundo administrativo e, madre mía, que é isto, non? Entonces sí que creo que é como non, como un alivio cando ven Elena, ademais Elena fai facilitación gráfica tamén, que bueno, que precioso. Isto teremos que ver a ver se algún día se pode facer algún obradoiro sobre isto, donde ela utiliza imaxes, non, de busos para explicar conceptos económicos. Mira que ben, esa podo vender, Verdad. Sí. Pero a mí gustoume tamén moito, non? Porque a Elena tamén a coñecín así con esa área. E por iso que traduce eses conceptos económicos que son abstractos e que son moi alleos á nosa cultura, non? Porque non, ou como dicía, non temos esa formación e é fácil de entender e de repente como, era isto, non? Isto podo entender, non? Isto podo asumilo. Ou tampouco é que teñas que asumir ti todo, senón que podes ter como máis información para despois falar ca túa asesoría, por exemplo. E no meu ámbito, pois é sobre todo, bueno, pois esa parte que decíamos, non? O emprendemento é como unha montaña rusa emocional, moitas veces non, sempre, non? Desde momentos que estás a tope, unha enerxía enorme, non? Que a parte máis bonita que te leva a levantarte polas mañás e facer un montón de horas e estar aí a tope. Pero obviamente hai momentos onde te sintes soa, onde hai problemáticas, onde non sabes como sair, non te estás continuamente enfrentando a situacións diferentes. E nós tamén estamos aí. Esa parte, que un pouco creo que o noso forte, esa parte tamén a temos en valor. E despois toma o tema a nivel mulleres, pero tamén cada vez máis homes de conciliación, por exemplo. É dicir, emprendemento moita xente ven por esta cuestión de vou a conciliar porque non podía e despois te encontras que non é así. Entonces é xestión de tempos, nos está chegando moito, e temas de lideranza, non? Tamén lideranza colaborativa, outro tipos de lideranza, incluso para empresas internacionais, empresas máis grandes, non? Que están vendo como que ahora hai uns profesionais altamente cualificados que xa non están dispostos a e que tampouco é necesario, quer dicir, para que contratas unha persoa altamente cualificada se despois lle queres decir todo o que ten que facer, non? Estará como... Entonces tamén estamos a ter, sobre todo no ámbito da facilitación, como esa solicitude de como podemos liderar, como podemos gestionar equipos dunha forma que incentive as persoas, pero tamén que as persoas que están, os managers e todas estas mandos intermedios, como podemos facelo dunha forma que non perdemos a autoridade, non? Porque ao final hai unha parte aí de xestión, non? Que é o seu labor, pero ao mesmo tempo integrando esa riqueza que traen os profesionais de hoxe en día. Elena, agora vamos ao práctico. Cal é o erro económico máis habitual que ves repetirse unha e outra vez? Non diría un só. Os que queiras. No, diría, que garde diría... porque temos outra pregunta onde preguntamos máis. Vale. Non diría un só, pero si teño que destacar algo é a ausencia de xestión. Isto pasa moito na PEME, non? O feito de tirar cara adiante e non sei, hai diñeiro no banco, estupendo, todo, e non sei de onde ven, non? Isto sí que nos está pasando. E entón vemos como necesario incidir niso, ¿no? Que a xente poda ter unhas ferramentas básicas. Tampouco imos facer aquí un máster, ¿no? de economía, pero sí que vemos que falta isto, que non a xente non ten un sistema sistematizado, valga a redundancia, para poder facer ese control de información que despois lles permite pues, tomar decisións conscientes, ¿no? Eso creo que é así máis. E realmente a xente sabe, cando emprende, canto ten que facturar para poder vivir con tranquilidade? No. No, é increíble, ademais, porque hai moitísimos programas, incluso gratuitos, non? Entidades que fan estes acompañamentos a emprendemento, e ao final é un lanzarse á piscina e vémonos con moitas iniciativas e moitos proxectos que arrancan sin ter un plan de viabilidade feito previamente. E isto sí tamén é unha eiva importante. E que creedes que debería ter claro calquera autónomo ou pequeno equipo antes de lanzarse? Pois isto que falamos, ¿no? Ese plan de viabilidade, cal é o mínimo, cales son os investimentos mínimos que necesitan para arrancar, esos custes que van ter nos primeiros meses, nos que tes que sosterte de alguna maneira, porque os negocios normalmente non xeran rendibilidade dende o primeiro día, por desgracia, teñen un percorrido, pode ser 1 ano, 2 anos, 3 anos incluso, entón hai que prever iso, ese sostemento, e ter, pois eso, o que digo, unha xestión, ¿no? Un mínimo de xestión, para ver como van ir avanzando, como van ir dando os pasos ao longo do camiño. Relacionado con eso, digo, supoña a pregunta, pero
realmente podese montar algún negocio sin ter antes algúns aforros? E eso unha. E dúas, e pensando, sabendo que hai subvencións. O tema das subvencións, eu sempre dixo o mesmo, é un extra, un bonus. No? Que che cae. De feito, tal e como están plantexadas as subvencións en Galicia, en España, en Europa, ti tes que facer o desembolso primeiro, no? E son poucas as que che anticipan os cartos. Entón, aínda que despois che chegue o diñeiro, ti anticipadamente tes que poñelo. De feito, estamos nos vendo no caso axudas europeas que están xestionadas de forma tan deficiente que son as empresas as que están financiando a Unión Europea porque están adiantando os cartos de algo que chegará pues, en un prazo que nunca cumpre, ¿no? A administración é bastante pouco cumplidora nese aspecto. Entón, sí que necesitas ter uns fondos propios para iniciar ou unha capacidade de endeudamento importante, pero outra vez necesitas patrimonio, ¿no? E en todo caso, sí que se recomenda que o endeudamento non supere aos fondos propios, ¿no? De unha maneira que haxe un equilibrio de un e outro para non estar nunha situación comprometida na túa empresa. Pero sí, tes que partir cun pequeno capital en función tamén do volumen de investimento que necesite a túa empresa, ¿no? Cando é de servizos, por exemplo, o mellor investimento non é tan grande. Para ti, para a supervivencia, exacto, para garantir. Entón, o que necesitas é un capital que te axude a sosterte pues, durante os primeiros meses. Pues, todos os emprendedores pues, facemos un plan, como dis, o sea, sin facer, pero na mente tes unha idea de, bueno, en 3 meses, en 4, en 5, xa empeza a facturar, isto xa empeza a dar beneficio para que poda vivir, polo menos, non? Pensando en un autoemprego ou un pequeno empresa. En realidade, cantas veces se cumpre o que o emprendedor, a emprendedora prevé inicialmente? Sí, esta outra cualidade humana que tamén axuda a supervivencia da raza humana e é que somos moi optimistas, ¿no? Cos tempos e está ben, porque cando inicias un negocio unha das bazas que necesitas para o éxito é a motivación, unha alta motivación. Entón, iso empúrrate a ver como a situación moito máis optimista do que realmente non. A verdade é que nunca se nos cumplen. E aí incluímonos. Sí, sempre máis do que prevíamos, sí. Moi ben, e agora imos un pouco máis cos equipos. Que dinámicas internas problemáticas, por exemplo, reunións ineficaces, roles difusos, conflictos non resoltos, crees que se repiten con máis frecuencia nos equipos aos que acompañades? Pois eu creo que todos eses. Vas a mencionar. Pero creo que evidentemente o das reunións efectivas cada vez menos, porque eu creo que cada vez as persoas, os equipos, pues, ten máis ferramentas e abordan este tema porque é algo do día a día, quer dicer, si estás 3 anos cunhas reunións que son inefectivas, pois non estás 3 anos, non? Se termina. Entón, eu creo que é o primeiro que se aborda, non? Que decir, estas reunións non están funcionando, tal, vamos a ver de verlo de outra forma. E como que é máis pragmático, algo que se pode facer como máis desde unha visión ao mellor máis inmediata, diría. Pero despois, claro, está todo o tema dos roles que acabas de decir, non? E os roles, cando falamos de roles, non estamos só a falar de, pois, si eres a persoa encargada, si eres os xefes, si eres director nas cooperativas, si eres do Consello Rector e tal. Iso está bastante claro porque está, definido, non? Está o papel aí e tal. Mas eses papéis, eses roles que hai máis humanos, non? Que son esa persoa que ten a iniciativa, non? Que chega pois á oficina, ao coworking e a que teño esta idea, veña, vamos a montar isto, non? Ese rol tamén é moi importante, como esas persoas máis seguidoras, as persoas cuidadoras, non? Que son as que se encargan de que todo o mundo está ben, como está. E isto é algo que moitas veces nin se ve, nin se visibiliza nos equipos, pero é fundamental. É o que fai a diferencia, non? É o que fai que un proxecto se manteña ou non se manteña, máis do que as reunións sean efectivas, que tamén. Pero si falla esa persoa que cuida, esa persoa que está atenta a como están as persoas, como estamos ou estratégica, non? De esa que dice, a ver, pero estamos conseguindo os objetivos, a dos resultados, non? Como esos roles que ademais non son persoas específicas, non? Que moitas veces estes roles están transferindo de unhas a outras, non? E cando non ocupa un, vai ter que ocupar outra persoa con diferentes habilidades. E creo que iso que a veces non está visibilizado, non está legitimado inclusive, ou non está recoñecido e celebrado. E isto, pois, que empeza a xerar unhas tensións e un mal funcionamento que vai co que diríamos nós en facilitación como o que non se ve, non? A reunión se ve, é algo que todo o mundo pode decir, esas reunións non están funcionando, pero esta cuestión de
que falta aquí, non? Falta estrategia, falta alguén que empurre, eso como que se fala menos. E moitas veces non se, bueno, unha parte dos traballos que facemos, non? Como recoñecer quen está aquí tendo esta función e que fai como a vitamina do equipo. E ora un pensamento que estaba tendo mentras falas, ese tipo de roles que eu diría, non sei se informales, non? Porque sí, son nese informais, sentido non están directamente relacionados ca tarea ou ca actividade ou co expertise de alguén. Que unha vez, se se formalizan, eu intento recoñecer como líder, o sea, quizás un papel máis de líder ou de, non, que ten que facer esa xestión humana, pero digo que se se formalizasen non perdería a veces un pouco esa parte que fluye porque parte das persoas, non sei, pero non se formalizan, é dicir, a ti ninguén che vai dar, tú eres o rol de cuidadora e con eso te quedas para sempre. O contrario, o que fai é liberala, porque esa persoa mellor está tendo ese rol de cuidadora e está agotada, porque non pode facelo máis, non? E sempre está facendo, non? E de repente, e isto pasa moito, non? Como que se enquistan estes roles. E nós o que traballamos é que estes roles son movibles, que non é algo fixo, que é algo que se pode mover e que ademais é bon que se mova, non? Para que a xente se pode liberar. E moitas veces estas cuestións de conflictos, de persoas que están desgastadas, ten que ver con esa asunción de ese rol, porque é cómodo, porque sai de ti, non? Falamos da cuidadora porque creo que hai que reivindicala moito. Cuidadora ou cuidador, non? E que o está facendo, ninguén está dicindo que está facendo, non está cobrando por iso, obviamente, entonces está totalmente invisibilizado. E unha vez que se solta, é dicir, hai máis persoas que poden facer ese rol, non? E se pode mover isto. É un pouco, non enquistalo, recoñecelo no sentido de, ahora o tes, vale, a veces sí pode ser que isto esté unido a diñeiro, pero que sean movibles, que máis persoas se atrevan a ser iniciadoras, porque isto está en nós, quer decir, todos somos un pequeno iniciador e non nos somos sempre, o sea, ahora eu podo ser iniciadora e mañá pues, me sinto máis cómoda e non é algo que eu pense, non? Se é algo que me sai porque o grupo necesita e o proxecto necesita, non? Entón, máis, a ver como digo isto para que se entenda, encaixar o que o grupo e o proxecto necesita con eses roles que van a aparecer e non aparecen porque eu vou ser cuidadora, se non aparecen porque o proxecto necesita. O proxecto está demandando, pois era está mandando estrategia. E tú non dices, vou ser estratega. Non, máis surde, é algo como, diríamos, moi ecosistémico. Hai alguén que lle está doando aí e que toma iniciativa para Exacto, é moi emocional, moi eso. sensorial. E tú non é algo que sea tan racional, mas está a acontecer e tú das resposta a esa necesidade que ten o proxecto. Moitas veces non sabes nin que o estás facendo, non? Entonces, bueno, pues darlle como ese espacio, decir, isto é algo que se move, sobre todo que eso, que é como un ecosistema, que se move e que pode desaparecer por cando xa non é necesario. Mira, e relacionado con equipos, entendo, moitas veces falo máis de pequenas empresas que quizás é o entorno no que me movo, xa, pues un emprendedor, que teñen 2, 3, 4, 5 persoas no equipo. E generalmente cando pues, en entornos profesionales, que mellor ese roles de directores, xestores, emprendedores, falamos en canto a equipos, moitas veces nos queixamos de que a xente parece que temos que estar en todo para todo, non? E creo que iso ten que ver quizás ca toma de decisións. Sí. Por que costa tanto tomar decisións? E digo, xa non digo a quen xestiona, o sea, o responsable último, senón as persoas, bueno, cando traballamos ou temos que facer cousas en teoría supeditadas a outros. Bon, habería que ver cada grupo, porque este é un tema de tomas de decisións que non é igual para todos, non? Quero que decir que na toma de decisións é como, diríamos, o síntoma de todo un proceso que está por detrás, non? E pode ser pois, que non hai roles definidos claros, e roles formais, incluso, ou están definidos, pero non sabes exactamente cal é a miña responsabilidade. Podo tomar decisións hasta que punto ou non as podo tomar. Teño que, na cooperativa pasa moito, isto ten que ir todo a asamblea ou non, ou podo tomar decisións desdobladas, non? E tamén ten que ver ca transparencia e confianza, que son palabras como moi grandes, vale? Pero que realmente ten que ver con sentarse e falar de cousas, non? E isto que toda a xente me dice, pero eso se varía no sentido común, eso xa o facemos. Non se fai tanto. E de feito, cando nos chaman, a veces levan meses sin falar destos temas, nin destos temas nin de outros. O sea, estamos como moito na urxencia, no que é para xa, na inmediatez, na organización, na produción, na parte productiva. E non nos sentamos a falar coas persoas de que está pasando, non? Que está faltando, como nos estamos sentindo. E aí eu creo que ten moito máis que ver con esa parte que parece que está desconectada que co propio momento de toma de decisións, porque o propio momento de toma de decisións colles un sistema que todo o mundo, non? Pode ser un sistema de votación, pode ser un sistema máis de consenso, pode ser un sistema X, non? Ou desdoblado,
É dicir, hai como decisións que se toman a nivel estratégico, que pode tomar toda a cooperativa, falando de cooperativas, ou os xefes directivos, no caso que sexa outro tipo de forma xurídica. Pero que pasa con esas decisións máis pequenas, non? Cando persoas a nivel operativo de vou comprar unhos bolis e non se atreve a tomar a decisión de tomar unhos bolis, todo, por decir así, sí. Obviamente non é un tema persoal, é un tema de estructura e de sistema. Por que non se está sentindo a vontade, o sea, con legitimidade de ir a comprar? Entón, nos vamos máis ao interior, esa parte oculta, que normalmente é roles non están claros, o sistema de toma de decisións non permite iso, pode ser, ¿no? Como que hai unha xerarquía moi forte que quere controlar todo, entonces é unha persoa hasta, bueno, poño exemplo dos bolis, que parece absurdo, pero isto pasa, sí. ¿no? Non se sinte con legitimidade, ou non sinten que sea parte da súa responsabilidade que tamén está aí. Sí. Entón, non podería dar unha resposta só, habería que ver cada equipo, pero ten moito que ver con iso. E logo, os procesos de toma de decisión, a veces hai como se lles exixe muitísimo, ¿no? Como ese momento de, vamos a tomar unha reunión, e nesa reunión vamos a tomar as decisións e temos que facelo en 5 minutos. E a veces non, a veces hai decisións que necesitan tempo, que necesitan espacio para reflectir, que necesitan xestión emocional, porque ao mellor a unha persoa non lle afecta en absoluto, imaginemos, vamos a crecer, temos unha cooperativa de 20 persoas e vamos a crecer a 100, e unha persoa está a tope con iso, entón quere tomar a decisión xa, pero hai outra que dice, madre mía, que medo, que conleva isto, non? Entonces crea unha tensión que fai imposible que se tome esa decisión, porque non se pode tomar, porque realmente se necesita máis información, escuitar todas as voces, xestionar eses medos, non? Esas reticencias, e normalmente estes medos tamén se ve como algo negativo de es que non eres lanzado e tal. Non, está dando unha información moi importante que é podemos facer isto, pero hai que facelo pensando, planificando, xestionando isto, todo o que falaba antes Elena, non a xestión. Vale, canto diñeiro vamos a necesitar para isto, canto tempo, que implica meter a 50 persoas máis aí, que implica para as persoas, como se ten que facer. Entón, bueno, pues como que son os medos, vou decir que os medos e, sí, é como un gran cuidador dos proxectos e algo que temos que utilizar o medo, non como algo de parálisis, sino como algo de máis de creatividade, que ten esa luz, non? O medo hai como algunhas formas de pensar e na facilitación facemos así, de que o medo ten esa parte de parálisis que te paraliza, non? E que bon, que a veces tens que parar, que o que tens é que paro porque non me vou a lanzar polo precipicio porque se me lanzo podo morrer, non? Pero tamén ten esa parte de creatividade de buscar alternativas, ¿no? Como non sei o que facer e un momento para, vamos a buscar alternativas. E aí se crean dinámicas participativas, sobre todo en equipos donde se escutan as diferentes voces e donde ten un potencial enorme, porque que as persoas que pensen diferente é fantástico para situacións donde non sabes o que facer. Son máis, ¿no? Entonces, crear esos espacios de o medo que nos xenere creatividade. E como crees que se poden empezar a detectar que un equipo non está funcionando antes de que todo estalle? Con un detector que hai que lle das un botón. La pregunta al millón. Eu creo que sempre é importante toda a parte de prevención, ¿no? E isto xa está cada vez máis na cultura. Realmente abordamos, e a mí me chaman a facilitación, cando o conflicto non está en fase 1, sino en fase 5, 6 ou a punto de denunciarse uns a outros, ¿no? Porque non temos esa cultura de xestión do conflito. E na Galiza, tamén en Portugal, porque tamén traballo con Portugal, temos inda peor. Non sei peor, non vou dicir eso. Inda máis agudizado a cuestión de conflito, non. O sea, facemos todo o que sexa, pero aquí non hai conflito. Entón, é unha cuestión de ir creando espazos onde se poda falar. Cando non estamos nin enfadados, nin tensos, nin temos problemas, que cada persoa sinta, eu podo falar en este equipo, en este proxecto, do que me pasa, do que estou sentindo, que pode ser algo banal, e que o momento que eu digo, a outra persoa me di, pois non, me dá información e se acabou. Como poden ser cousas como máis pois máis complexas que dicíndoas dá a oportunidade de que se podan xestionar. Pero se non o digo, e o que facemos é non decimos esta cousa que me está medio molestando, que ainda nin eu sei o que é, e vai todo isto escalando, vamos acumulando. O conflito se acumula, non é... Despois, claro, cando chego eu, dicen
Cal é o conflito? Digo, pois 800.000 cousas que hai aquí que non se xestionaron. Entonces pode aparecer cousas de comunicación, temas de comunicación, como unha persoa me fala, non? Como eu falo a outra persoa, como eu percibo. Poden ser temas de sistemas de traballo, de eu traballo mellor polas mañás, pero teño que traballar polas tardes. Isto no corto plazo asumo ben, pero no medio e longo prazo empezo a ter reticencias, e poden ser temas de roles, de proxección, desenvolvemento profesional, non? Entonces todas esas cousas ao final é como solo fai falta o de sempre, non? Que haxa un día de calor como e que explote todo. Entonces, bueno, pues prevención, crear espacios de diálogo e xestión. Bueno, pois ahora un pouco en común nos ámbitos xerais, non, dentro das empresas que vos asesorades ou que incluso vedes, a veces non fai falta chegar a asesorar unha empresa para ver moitas cousas que seguro que vedes por aí. Cales diríades que son os errores que no 80% das empresas se repiten de alguna forma? Os comuns. No ámbito económico falaba antes desta xestión, ¿no? que falta ter todo un sistema de ter a información ben estructurada para poder tomar decisións. E entón tamén iso leva a que hai unha falta de planificación. Non estamos vendo que é o que nos vai pasar no curto, medio e longo prazo. Bueno, no longo obviamente costa máis, non somos, como digo, rapel, pero bueno, podemos dar pasos, ¿no? Para ir cara aí, pero eso tamén o vemos, esa falta de planificación que afecta ao económico, a falta de planificación fiscal, ¿no? Esas eivas. Na parte de grupos, Mariola? Pois na parte de grupos eu diría que non invertir tempo e diñeiro, o sea, recursos, en espacios de cuidados. E cando falo de cuidados non estou falando de ir á sauna nin ao spa. Que tampouco estaría que mal, tampouco está mal, ser que tampouco está mal, pero metemos noutro, senón de escuitarse, de diálogo, de comunicación, de simplemente, pois ao principio de unha reunión ter 2 minutos de como estamos. Simplemente iso, porque non temos que, obviamente non imos ao psicólogo, non? Tamén digo, hai que separar que a terapia está moi ben, recomendável e para nada en contra diso, pero a nivel empresarial é importante tamén saber como está esa persoa nesa reunión, por exemplo. Si tú me dis, oye, pues tiven un día fatal, estou cansa, cando empecemos a falar de cousas da empresa, o mellor entendo mellor que a veces estés despistada, non? Como me está dando información para eu tamén xestionar e non imaginarme esta persoa, porque temos unha imaginación, non? Como diría, sí. Non deixar, bueno, así como concretar, non deixar a imaginación o que está a pasar a outras persoas e me está a pasar a min mesma, non? Porque isto estamos falando de colectivos, pero na facilitación tamén unha parte interna, é dicir, como me estou sentindo, por que isto me enfadou, non? Si algo acontece aí na empresa, porque pode ser algo persoal, algo que ten que ver ca miña experiencia, ou pode ser algo da propia empresa, non? Entonces ter eses espacios para poder tú pensar individualmente, pero tamén espacios onde os podas compartir con confianza e que se lea iso como algo constructivo e beneficioso para o negocio, non como aí ven menganita a dar la lata, non? Todo isto, a crítica é fundamental para poder desenvolver un negocio saudável. Mire, relacionado con tema económico, xestión, incluso ten que ver con modelo de negocio, hai unha palabra que desde fai anos, quizás, cando empezas a medrar un pouco, a veces dache unha hostiazo, así que tesorería. Non a tesorería. Que claro, porque cando medras, a veces hai golpes e o diñeiro baixe, pero non ven cando incluso está acordado nin previsto. Tarda moito máis, non? Bueno, pois, igual que a tesorería, podía pensar en, non sei, os impostos, que hai quen non fai, non, pois o mellor o IBE, que sabes que cada trimestre que ti tes X diñeiro na conta, chegan os seguros sociais, a nómina e o IBE que non contás porque parecía que era diñeiro teu que estaba aí e non contabas. O sea, un pouco, si vamos un pouco nese detalle, que cousas serían as que máis graves ou máis que máis se repiten cando, bueno, eu entendo que un proceso de facerte un empresario senior, o sea, hai un proceso e dunha forma ou outra todos pasamos por aí, pero cales serían os máis repetidos? Claro, para chegar aí é moi importante ter moita formación, porque
cando creamos un proxecto empresarial ou económico, somos moi expertas ou moi especialistas nunha cuestión en concreto, pero na xestión, como falábamos antes, pois non, aí a maioría da xente patina bastante, non? Aínda que agora hai asignaturas de economía no bacharelato, no FP, na universidade, é insuficiente, realmente non o temos como interiorizado. Entón, é importante ir formándose. Non falo de facer un máster del universo, unha carreira universitaria niso, pero sí ir buscando esos apoios, ¿no? Como pode ser 50 Pes Consultoras, aquí agora fago a cuña. Que, bueno, hai informarse e asesorarse. Claro. Que eso é un complemento, Sí, o sea, exacto, pero para poder asesorarte ben e poder depositar a túa confianza nun servizo externo a túa empresa, tens que ter os coñecementos para saber que é o que está pasando, porque hai que ter control, ¿no? do que está pasando no teu negocio. E iso pasa por ter unha formación previa tamén, non? Entón, cando tes esa formación e ese asesoramento, é cando podes ter todo ese volumen de información que che permite anticiparte estas cousas, non? Entón, ti, por exemplo, si sabes que hai un IBE, que isto sí que é verdade que pasa, non? Vas facendo as túas vendas, os teus clientes paganche o prezo do ben ou do servicio que ti estás prestando, ademais do IBE correspondente, e ti vas vendo que engorda a túa conta bancaria. Cando cobras a tempo, que a mellor ni lo cobraches aínda, que eso. Ímonos poñer no caso ideal do que van pagando antes do mes, que o que tamén hai unha lei por aí que ninguén controla, contra a morosidade, que di que non se debería pagar a máis de 30 días, pero bueno, isto é unha cosa irreal, non? Entón, si ti estás levando un control de todo isto que está pasando na túa empresa e fas unha planificación de tesourería, que isto é básico tamén, ¿no? Por lo menos a un prazo de 3 a 6 meses mínimo, pode ser bastante preciso, pois non vas a poder ver realmente que é o que estas cuantías, ¿no? Das que estamos falando. Se ti non sabes como funciona a mecánica do imposto do IBE, non sabes canto é o que ti vas ter que ingresar en Facenda dentro de 3 meses. Entón, esta labor de formación, xestión, planificación, ¿no? Este combo de 3 é absolutamente necesario para poder facer esta previsión. Entón, temos isto que estou dicindo da tesourería, vale, dos impostos. Tes que saber como funciona toda a parte fiscal que afecta a túa empresa e poder anticiparte. Para iso tes que saber en que momento se fai a liquidación. Si o imposto do IBE, trimestral. Si o imposto de sociedades, vai ser anual, tamén pode ser trimestral se faz pagos fraccionados. Si tes o imposto da renda que te afecta porque eres un empresario individual, tamén vas ter os pagos fraccionados, ¿no? Ou se é unha empresa de servizos, posiblemente terás retencións nas facturas, o cal tamén che supón un problema de liquidez, ao mellor nun momento, pero que en algún momento vai quedar neutralizado ou non cando presentas a declaración da renda. Quero decir, que se combinan moitos factores que che obrigan a estar como moi ao tanto, ¿no? De ter toda esta información de que estaba falando. Non sei se contestei a tua pregunta. Sí. No, pero a planificación de tesourería é algo no que facemos moito fincapé. Mira, eu comentoche algo de principiante, o sea, son ingeniero, estudiei economía, pero unha cosa é estudiar a teoría, pero cando empezas a traballar eso non tes tan presente, sabes? E unha das cousas que a mí me pasou foi que algún ano que facturei bastante e tiña cartos, anticipei, o sea, non a licitacións concretas, as anualidades anticipei as primeiras anualidades máis cantidade que nas outras. Para que? Para ter caixa. Error, pero, o sea, que digo, como poden cometelo? Que fixen? Paguei impostos deso. En vez porque dixen ya a miña historia, pero non podo facer para que isto, que non o vou tocar, que non vai sair mínima, unha cantidad mínima que era ridícula. Porque non tiñas gastos. E que quería pensar, como calquera persona, aforro, teño aí, porque me gusta ir con liquidez, tal, e non teño que pedir cartos. Pois non, señores, digo, que escoite, obligatoriamente, porque o sistema así, temos que gastar gastos pedindo líneas de crédito e tal, ainda que te teñas capacidade de aforrar, porque se aforras nese sentido, cagáchela, para ter diñeiro líquido. De forma general. Unha empresa, falo, pequena, mediana, o sea, que non temos outros mecanismos, que o mellor teñen outras que descoñezo, pero que poda haber. Claro, que a empresas moi grandes o músculo financeiro tamén é equiparado, ¿no? A ese volumen. Entón teñen máis capacidade de ter liñas de crédito ou outras fontes de financiamento, incluso de rendibilizar o diñeiro. Cando teñen liquidez, ¿no? Pues teñen todo un departamento que está rendibilizando eses cartos, invertindo.
Claro, pero cando estamos falando da PEME non temos esa capacidade. E sí que é verdade que, sobre todo, traballar con a administración pública tensiona moito o tema da tesourería. Entón, aí, planificación. E moita información moi ao día, que tamén é algo que dá moita preguiza normalmente nas empresas. Levar un rexistro, ter un sistema de contabilidade entre comillas, vale? Non falo de contabilidade oficial, que eso vai facer a nosa asesoría, non temos que ser contables expertas, ¿no? Pero sí algo, non de andar por casa, pero como sinxelo, pero efectivo, ¿no? E non ter esa preguiza de facer ese traballo administrativo que é absolutamente relevante para poder tomar decisións. Porque moitas veces nas empresas, isto tamén é outro erro, mira, agora que estábamos falando de erros, que se deposita toda a confianza nunha asesoría externa. E a verdade é que as asesorías o que fan é xestión burocrática. Moven papéis, presentan impostos, xeran contabilidades, libros de facturas, pero non nos asesoran. O sea, ainda que se chamen asesorías, son xestorías, xestionan papeles, ¿no? Pero non nos asesoran, non fan de consultoría. E non é o negocio, e non teñen tempo. Entón, estamos depositando... Ni se lles paga para eso a vez, o sea, o que se paga tampouco corresponde co que... Claro, porque si queres recibir ese servizo mellor dancho, pero vanche cobrar pues, 4 veces máis, ¿no? Porque son máis horas e é unha dedicación a ti, ¿no? E as xestorías ou asesorías non teñen tempo para poder facer ese traballo, ¿no? Entón, se ti estás depositando toda a túa confianza nun servizo externo que non está cumplindo todas as túas necesidades de información, ao final daste de narices, de bruces, ¿no? Porque esa asesoría vai chegar coa información tarde, porque ven a dicirche canto tes que pagar no trimestral de IBE ou do IRPF ou de imposto de sociedades, ¿no? No pago fraccionado, vai cho decir xa cando chegou o prazo, cando xa non tes ningunha capacidade de manobra. Entón, o feito de ti ter esa ferramenta de xestión e de estar atenta ao que está pasando ou atento ao que está pasando, permíteche antes de que acabe o prazo, antes de que acabe ese período trimestral ou anual o que corresponda, decir, vale, creo que me vais a ir a pagar uns impostos moi exagerados, que vou ver que podo facer. Ao mellor podo anticipar un gasto que non tiña previsto aínda e aforro pagar un IBE, sí? E isto que comentas ti, ¿no? De, vendín un montón, fantástico. Chega o IBE, pero es que o cliente vai pagar en 90 días e no medio teño que anticipar o IBE. Vale que coas PEMES é relativamente fácil poder facer un anticipo dos impostos, ¿no? Sí, Aí e en cuantías non moi grandes, pues podes fraccionalo e adialo con un coste, bueno, razoable, porque cobran uns xuros, pero o susto que te levas, decir, como? Eu non contaba. E isto pasa moitísimo, non vos podes imaginar. E sí, esa xestión de tesourería e xestión fiscal, porque non facemos xestión fiscal e tamén é moi importante. Eu son moi favorable a pagar impostos, eu creo no estado de benestar, sí, pero tampouco hai por que regalar, ¿no? Non sei, claro. E ademais que moitas veces anticipamos diñeiro, Facenda vai nolo devolver en algún momento, pero non nos vai pagar xuros por ele. No. Xa vos dixo que non. Falamos de errores comuns, de errores básicos, pero cal é un erro que creedes que é especialmente perigoso? Por exemplo, bueno, vou decir un así da miña área quizás, ¿no? Pero diría en cooperativas, cando empezan a coller socias, non, a decir quen vai ser as socias deste, e son todas do mesmo perfil. Sí. E non hai unha de xestión de pasa nas empresas igual, é o mismo. Non se lles ocurre, ¿no? Pero bueno, que en empresas pasa igual, pero bueno, hai outra nas pequeniñas, ¿no? Pero en cooperativas ademais siguen, non? E nos dicen, é que claro, estamos hai problemas de distribución de traballo, de produción, bueno, hai certas tarefas que curiosamente son as de xestión administrativa, ninguén as quere facer. Que ninguén as quere facer. Hai como tentativas de vamos a facelo todas, entre todas, temas rotatorios, pero cando son grupos moi grandes, pues ao final non. E se sí que cando dice vamos a meter máis persoas na cooperativa, outro perfil exactamente igual que os que hai, non? Entonces sí que estamos vendo bastante e crea como unhas tensións fortes, non? Entonces é como procurar que tipo, o sea, temos un equipo,
que perfis necesitamos? E ao mellor no inicio, pois sí, poden ser 2, 3 educadoras sociais ou carpinteiros, ou que sexa, no? Pero en algún momento e aí con Elena, non, que fixemos así traballo nos institutos de FP, tamén se falaba diso, dice, moi ben, está ben que teñades, pero que perfis tedes, no? Cales son as tarefas que require montar unha empresa, porque non é só a carpintería, no? Sino é a xestión, pois desde quen vai a limpar o espacio, Os roles que comentábamos antes, exactamente, os roles formais, e en base aos formais, que persoas daqui realmente vamos a facer, no? Que a resposta habitual é entre todos. Xa. No. E a realidade ao cabo de 6 meses ningún. ou unha persoa, e curiosamente vou decir isto, a maior parte muller, que sorpresa, non? E cargadísima, e ademais que non está recoñecido, porque dices, bon, moi ben, pois fai este rol, pero vai a ser remunerada por este rol que non quere facer ninguén. Pero hai en cooperativas eu creo que tamén outro dos erros que está asociado con este, que todas somos iguais, e pensar que tamén todas vamos a estar no mesmo nivel de implicación e compromiso, porque somos seres humanos con diferentes situacións, diferentes corpos, diferentes enerxías, e non sempre estamos o 100% que significa para min non é o 100% que significa para ti. Ese outro error moi común e ademais que xenera moitos conflictos. Entonces eu diría, pois eso, perfis de equipa, decir, moi ben, o mellor ao inicio podes facelo dunha forma, pero ao cabo de 1, 2 anos tes que valorar máis que perfis necesitamos neste equipo. Unha estrutura adecuada. Exactamente, unha estrutura organizativa adecuada. E os organigramas estes famosos. E logo esta cuestión de revisar, sobre todo, e creo que é un dos temas que nos encontramos máis tamén cando falaba desde o tema de que problemáticas hai dificultades no equipo, son o tema de compromiso, de revisión da visión. Todos realmente queremos ir ao mesmo sitio, e ademais o mellor, pois sí, inicialmente sí, pero ao cabo de 3-5 anos tivemos crianzas, ou non tivemos crianzas, ou nosos pais tal, e esta situación muda. Entonces hai que revisar que todos estamos indo cara ao mesmo lugar e facer modificacións de acordo a iso. Isto non quer dicer que a veces se sinte como unha traición, non? Dice, agora vou deixar colgadas meus compañeiros despois. Non, o decíamos antes, falemos, non? Falemos de como estamos, cal é a situación e como podemos con esa información, con esas situacións novas, reconfigurar o equipo e buscar, pois, o mellor esta persoa vai estar menos e necesitamos outras persoas que estes a máis, ou como organizamos o traballo en base ás enerxías que temos no equipo. E no económico, formulando a pregunta quizás como peligroso é que dé lugar a que se pecha a empresa, por exemplo. Sí, ou que nunca chega a arrancar. Eu insisto moito no do plan de viabilidade cando inicias un negocio, ou ben unha nova liña de servizos ou de produtos, non? Cando é unha empresa que xa está funcionando ou que se ten que reconvertir, porque o mercado muda, o contexto, as persoas que conforman unha empresa, e ás veces hai que renovarse, e é casi como volver a crear unha empresa de novo. Entón, para min, no económico é como moi clave, e é increíble e sorprendería moitísimo cantas empresas arrancan sin ter esta información previa, no? De plan de viabilidade. Son moi insistente con iso, porque se ti non tes un mínimo de coñecemento de canto necesitas vender, a que prezo, como calculo os meus prezos, no? Canto vale o meu produto, o meu servizo. Todo iso tes que sabelo de antemán, no? Antes de lanzarte á piscina, porque a mellor atopas con que non hai auga e en 6 meses, un ano, estás pechando, e a mellor recibiche subvencións que non te permiten pechar o negocio porque entón terías ou ben que devolvelas, pero tes que manter un tempo aberto, hai que atoma, non? Bueno, sobre as subvencións, digo, quizás a xente non se dá conta, pero generalmente van asociadas a un mínimo de anos de actividade. Sí. E cando rematas a actividade antes deso, tes que volvelas. É unha das cargas que tes. Sí. Ou na súa totalidade ou unha parte, dependendo da cada convocatoria. Pero sí, normalmente, eu sempre dixo, as subvencións teñen letra pequena, ¿no? Como contrato de seguros, por exemplo. Entón, ti tes que ver cales son as obrigas que veñen despois de que ti presentaras ou recibiras ese diñeiro público, vale? Porque as privadas terán outros condicionantes. Agora estivemos falando de modelos de negocio de outras empresas, de problemas de outras empresas, pero imos agora con 50 pés. Como traballades con un proxecto cando chega a 50 pés? Pois nós o primeiro que facemos é unha diagnose dese proxecto, non? Entonces enviamos un formulario e para coñecer como, se é unha persoa individual, pois
o cubre esa persoa, se son varias persoas, preferimos que o cubran varias persoas para ter esas diferentes perspectivas, e vemos cal é o estado actual, tamén valorar a nivel de económicos que coñece, o sea, que desenvolvemento se ten un plan de viabilidade, que a veces sí que ten plan de viabilidade, pero non están actualizados ou non son realistas, non? Ver esa parte económica en que estado están e tamén a parte grupal, emocional e persoal e de visión do proxecto, non? Como se están sentindo con o proxecto, cales son os seus obxectivos, onde queren chegar, non? Para un pouco saber o que xa ten e o que, ao mellor, pois lles falta, non? E en base a iso temos unha sesión, diagnose, que lle chamamos, donde volcamos esa información e facemos máis preguntas para ver eses espacios, eses valeiros, non? Que vemos no formulario, e de aí facemos unha proposta personalizada. Nos sí que traballamos totalmente personalizado, volcado na persoa e no proxecto, de como poderíamos acompañala, non? Sempre vai ser a persoa que tome as decisións, vai decir, oye, pues mira, aí nos vemos isto, bueno, realmente coincide co que a persoa está valorando, non? Pois dice, pois quero abrir unha liña de servicio, ou quero, estou demasiado, que isto pasa moito, difusa, e quero concentrarme en unha ou dúas liñas, non? Entonces, bueno, pois ver a rentabilidade desas dúas liñas, e moitas veces, pois si a nivel persoal, organizativo, pois a xestión do tempo, que vexo que non me dá o tempo, non? Que quero ter máis tempo para a familia, ou para min, ou para o que sexa. E en base a iso, pois nos inicialmente suxerimos 4 sesións, que poden ser menos se termina antes ou poden ser máis se así considera, donde nos nas sesións, bueno, pues vamos facendo o traballo, pero esa persoa ten que facer o seu traballo. É dicir, nós non facemos o traballo pola persoa porque ao final é o seu proxecto, non? E chega a nosas sesións cada 2 semanas, bueno, un pouco nos adaptamos aos ritmos, pero intentamos que non sexa demasiado espaciado e intentamos realmente que en esas 4 sesións, si pode ser, o sea, tampouco é unha ciencia exata, que salga con ese, polo menos unha parte resolta, non? E poda seguir camiñando. E sobre todo que camiñe só aos sós, non? Porque para nós é importante o tema da autonomía. Nós non queremos que as persoas e os proxectos sean dependentes de nós. O sea, evidentemente, está guai o que decía Elena. Sí que ahora cada vez nos piden máis o servicio de, bueno, terminamos estas 4 sesións, pero nós queremos seguir con vos. O mellor non con esta intensidade, pero mellor 2, 3 veces ao ano, algo que nos están pedindo e xa estamos ultimando ese servicio, para non estar soas, para ter un sostén, para revisar, oye, isto está señal, me encantou, pero eu cada 2, 3 meses ou 4 necesito falar con vos, inda que sea. Isto sí que é como unha asesoría, non? Unha mentoría. Como está indo isto? Está indo ben? Unha ITV. Como unha ITV, exactamente, me gusta eso, como unha ITV. Entón traballamos moito así co que son os acompañamentos personalizados. E despois outros servicios pode falar así máis Elena. Sí, logo outra pata moi importante é a formación, que prestamos formación pues, en todos estos campos nos que somos expertas, ¿no? E que eso pode ir dirixida ou específica a unha persoa que necesita algo moi concreto ou son máis xeralistas, ¿no? A un colectivo, a toda a empresa, a persoas diversas, e tamén estamos facendo moito traballo de mentoría. De feito, somos colaboradoras dunha organización que se chama Taller de Solidaridade, que fai un programa de mentoría social. A verdade é que estamos moi contentas con este tipo de iniciativas, ¿no? De mentorizar proxectos de persoas, mulleres sobre todo neste caso, neste proxecto, que son, pues, venen de contextos de tensión, ¿no? Económica, social, persoas con contexto menos favorecido, e nos estamos como apoiando en a formación das mentoras desas futuras mentorizadas, ¿no? Entón, como que xa dimos un paso máis, xa somos mentoras de mentoras ou algo así. Nun ámbito, entendo eu, empresarial, o sea, pensando sempre en sí, apoio de emprendemento iniciativas. social. De iniciativas empresariais, sí, Sí. exactamente. O que se chama emprendemento social. É dicir, pois son emprendementos que a ver, que podría ser calquera, ¿no? Sobre todo, bueno, neste caso de mulleres, tanto na Galiza, o sea, non é só traballan con Perú tamén, pero bueno, a moitas veces proxectos de mulleres en risco de exclusión ou non, pero que están necesitando como ese apoio extra, non? E que ademais o emprendemento non é só un modelo para gañar diñeiro, sino tamén para enriquecerte a ti, para a comunidade local, ten un factor social moi importante. E non sei un pouco onde aquí en Taller de Solidaridade onde nos e ademais coa perspectiva de xénero e feminista que tamén é o noso forte. E, bueno, que é habitual que acudan a 50 pés por temas económicos, por cuestións de equipo. Cal é o principal reclamo? Recurren a nós, eu creo na maioría dos casos, pola cuestión económica.
Isto, sí, porque isto é como máis tangible, máis fácil de ver. O que pasa que detrás está o equipo. Claro, está o equipo e cando é un proxecto individual están os medos, no? E as inseguridades, como lidiamos co diñeiro, como que teño unha falta de coñecementos de algunhas cuestións e tamén isto me xera unhas inseguridades, entón, pero a xente pensa que ven polo económico e logo aparecen como outras cousas, no? Tamén temos esta parte de apoio nas emocións e na parte creativa, porque ao final un proxecto empresarial é un proceso creativo, no? Estás xestando aí todo un novo ecosistema, no? a teu redor, e ademais que che vai dar diñeiro para subsistir, pero que tamén cumple cunhas motivacións túas na vida, non? Porque hai unha cuestión así moi relevante dos proxectos que chegan a nós, e non creo que sexa todos os proxectos empresariais do mundo, pero os que nos chegan son moi bonitos neste sentido, e que son persoas que teñen uns valores moi fortes, non? Moi determinados, e que queren transformar o seu mundo e o mundo incluso, ¿no? En palabras grandes, ¿no? Que teñen un sentido como de deixar pegada no mundo, e iso tamén é como que nos resulta moi estimulante a nós, ¿no? Falando diso, creo que cando fixe un pouco estudio fixemos para facer creo que falades algo da relación cos cartos, non? Sobre todo a xente cando está tan apegada ao tema social, a valores, vincula que a veces que facer cartos con eso que non está ben. Exacto. Que quizás pode ser unha causa, unha razón desos problemas económicos. Sí, e grupais. Pois que nos podes comentar? Sí, e grupais tamén, claro, porque, bueno, isto mellor explícalo ti. Pero sí que é verdade. E nos tamén facemos fincapé niso, desmitificar iso, de decir, os cartos son necesarios para vivir, e ademais non poucos cartos, o sea, hai que vivir ben. Entón temos que aspirar a ter pues esa comodidade e ese benestar económico que é totalmente lícito. Claro que sí. Ademais, unha das actividades que facemos é cantos cartos necesitas para vivir, que parece outra cousa deste sentido común, pero 99,9% da xente non o facemos. Isto, vale, cantos cartos eu necesito para vivir, porque en base a iso está directamente relacionado con a esta empresa, el negocio ten que mínimo cubrir isto, porque senón é un hobby que tamén está ben, pero iso é importante. E se a nivel colectivo e de o que é a economía social están como este estereotipos que tamén os hai de non nos importa o diñeiro, nos aquí estamos, somos todos iguais. E isto que me estaba dicindo antes, unha das fontes de conflito máis grandes, os problemas de diñeiro son problemas de equipo. Es que isto vai así. Da igual que non porque a min o diñeiro non é importante. Non é importante hasta que empeza a haber pois jornadas onde unhas persoas traballan, non sei, vou exagerar, pero 40 horas e outras 5. Pero o reparto de diñeiro igual. Vale? Entonces é como, ese problema está aí e están exagerando, evidentemente, pero non se fala diso. Entonces tú vas ao grupo, oye, cal é o problema? Tedes problema económico? Non, todo está bien. É o único que non gañamos suficiente. E logo vas, non? E hai eses temas tamén de distribución económica, de valorización deses roles, do traballo, do compromiso, non? Por eso digo que a veces está como isto, e sí que é verdad que a parte económica é que todo o mundo dice, sí, por isto ademais pago e o que sexa, non? Sobre todo en momentos determinados, porque é como algo que asumes que tendo unha empresa tes que pagar pois unha asesoría e tes que pagar un tema económico. Pero é que nunha parte bastante importante dos casos, o problema non é só que non den as contas, non? Sino todo o que implica que non den as contas para o traballo en equipo, non? E para as persoas a nivel individual. Entonces eso eu creo que un pouco que está pasando. E logo que non den as contas ou cando hai moito diñeiro. Ou cando moito diñeiro. Xa, bueno, cando hai unha situación de éxito e de medrar, entón aí tamén se mistura, ¿no? Outra vez as relacións persoais coa xestión económica. Para nós é totalmente indisoluble. Non é verdad que a veces temos esa idea de cando non hai diñeiro, pero cando hai diñeiro ou cando se crece moito, aí crean unhas tensións porque xente que non quere crecer. Non quere traballar máis horas. Que implica gañar máis diñeiro, non? Todas esas implicacións. E logo penso que a nivel da facilitación de grupos cada vez nos últimos anos está chegando máis cousas, pero realmente, semos honestas, vos escutachedes algunha vez isto de facilitación de grupos? Bueno, sí. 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 Tamén vivimos un entorno, estamos nun entorno de espacios de coworking e de tamén emprendemento, que a veces quizás son os ámbitos onde máis porque participas en eventos, pero non é algo habitual. E menos nunha empresa xa establecida
ou de certo tamaño. Exactamente. E ademais é algo que costa explicar, non? Porque vemos as respostas de Elena que son, bueno, tamén por personalidade, pero a facilitación teño que explicar, sí, por esta parte que non se ve, esta cousa das, non? Como que ten outras características. Pero sí que é verdad que cada vez hai como esta mudanza de cultura organizativa e cada vez está máis, sobre todo, claro, nos chegan por conflitos, pero non só conflitos, ahora nos chegan por moitísimas outras razóns, non? Estamos agora con un proxecto de vivenda colaborativa que tamén acompañamos na Coruña, e non é que teñan conflitos, é todo ese proceso de toma de decisións, eso que estaba desfalando. Por que? Porque tomar decisións en colectivo de unha forma consensuada require un proceso moi cuidado e moi atento, non é chego o día da asamblea e tomas decisións, porque son decisións moi fortes que implican diñeiro, altas cantidades de diñeiro, que implican convivencia, que implica xente moi diferente, traballar todo o tema da diversidade. E, bueno, ali é fundamental que as arquitectas din que ten que saber facilitadoras. E que tipoloxía de cliente buscavos máis? Autónomas, cooperativas, proxectos sociais? Bueno, nos como cooperativa e tamén polos nosos valores movémonos sobre todo na economía social e economía feminista. Estos son valores fortes en nós. Entón, claro, os proxectos que chegan a nos, pues obviamente, ao final, pues están nese eido, non? E sí que nos chegan moitos proxectos individuais ou de poucas persoas socias, como pode ser unha cooperativa ou unha asociación que teña actividade económica, e sobre todo de mulleres, ou nas que as mulleres teñen un papel relevante na organización, non? Ainda que sexa mixta, sí que hai esa outra forma de facer, non? Porque vemos que sí que os proxectos que están liderados por mulleres normalmente teñen un enfoque un pouco diferente dos proxectos que están liderados por homes. Facemos empresa dunha maneira distinta. Ou homes que non responden a uns perfis tradicionais. Sí. Eso tamén temos, Sí. Unha diversidade grande. Bueno, falades de viabilidade, de sostenibilidade, non só de rentabilidade. Para vos, que un proxecto que teña éxito? Pois un proxecto que as persoas que forman parte del se sinten conectadas con ese proxecto, síntense felices facendo o que están facendo e ademais, agora vou roubarlle aquí Elena, que sintan que están remuneradas dunha forma que poden vivir e poden ter unha vida digna. Sí, o que decimos de un proxecto viable e vivible, é como resumimos por aí, na nosa web, seguramente está por aí. E creedes que se pode crecer como empresa sen perder valores? Creo que sí que se pode, pero hai que facelo con consciencia. Eu aquí poñería tamén o que trae a facilitación, que o que trae é consciencia do que está pasando, de pues, eses medos, esos riscos, e de como facer ese proceso, non? O mellor, pues, se non se pensa niso, pues dicen, vamos a ser iguais, isto que decía antes, ou somos igualitarios porque somos cooperativistas, e xa alguén nos puso un chip que xa de repente sabemos traballar en equipo, cando pasa o mesmo que co tema fiscal, non temos educación de traballo en equipo. Pois claro, pode ir ao garete. Entonces, sí, eu creo que sí que se pode crecer con valores, pero hai que facelo, bueno, pues con esa consciencia e dándose conta de que é un proceso de transformación, non? Que non é algo que vai ser da noite a mañá. Como se fai, non? Como darlle tempo ao proceso, non só resultados e a parte meramente económica, os números. Bueno, e casi para ir pechando, que consello práctico lle daríades a alguén que está hoxe emprendendo e que quera facer ben as cousas desde o principio? O sea, tendo en conta quizás ese plan de viabilidade e todo o que falamos. Plan de viabilidade e con todo o que iso conleva, porque non chegas a facer a poñer números así de repente, non? Tes que facer todo un traballo de reflexión previa, de creación, como falábamos agora. Si é en equipo, pues, no, todo o que nos estaba contando Mariola, de definir os roles, que nos fai falta, quen vai facer o que, de que maneira, canto tempo, ¿no? Temos que ver os tempos que necesitamos para facer cada cousa, que aquí tamén sempre somos moi optimistas. Isto en 5 minutiños teño feito. No, pois serán media hora, seguramente, ¿no? Entón, todo eso, todo este armar, ¿no? O que queremos que sexa ese modelo de negocio vai nos levar despois a poñer números. Non somos capaces de facer ese paso último de hiperdefinición que é asignar euros, ¿no? Sin previamente ter feito toda esa creación e toda esa montaxe. Sí, eu diría que visión, o sea, ter claro
cal é o teu soño, que é moi bonito isto de emprender, ten esta parte maravillosa de que tú soñas algo e o vas a materializar, e isto é como un superpoder, non? Que eu creo que nos move a todas, que a xente a veces dices, non sei como sodes, pero eu creo que como que tens que sentir ese verme aí dentro do corpo que quere crecer e quere nacer, non? E iso é fascinante. E decir, vale, pues parar, disfrutar ese tempo de creación, de visión de onde quero chegar, planificar, obviamente, pero con flexibilidade, quer decir que a planificación non sea la Biblia sagrada e isto non lo muevo, sino ten que ir adaptando os diferentes momentos e iso se fai a través de revisión e avaliación. Incido moitísimo, porque algo que como que está se fai así como un mero trámite e é fundamental para que un proxecto non só naza, sino que poda desenvolverse e cuidarse e ter consciencia é cada X tempo, sean 3 meses, 6 meses, un ano, 2 anos, o que queiramos, pero ter como un tempo de calidade onde vão a mirar que é o que estaba indo ben, que non está indo ben, como podería outras alternativas, non? Regalarnos ese tempo é un super regalo que eu creo que un dos alicerces que vai facer que o proxecto sobreviva e viva ben, e vivamos ben todas. E agora imos xa a nosa pregunta habitual que vos mantén a vos e a 50 pés en beta permanente. Que nos mantén a nos? Eu creo que esa motivación que non e a ilusión, a ¿no? ilusión, eu diría a ilusión, sí, e que os proxectos que nos chegan, que ao final son clientas, pero que nos vemos como colaboradoras, ou chegamos a estar tan dentro, ¿no?, do proxecto, tan nas tripas, que de alguna maneira somos parte. E son proxectos, como decía antes, ¿no?, con valores, cunha proxección, unha forma de facer, ás veces con actividades diversísimas, sí, moi diversas, e iso como que nos mantenga esa ilusión viva, ¿no? Sí. Todo isto que estamos falando, ¿no?, do que recomendamos para os demais, somos coelliños de iñas de nos mesmas, todo isto poñémoslo en práctica con nos mesmas, ¿no? Entón, estos espacios de cuidados, estas reunións coidadas, esta planificación, todo isto tamén nos axuda a manternos, ¿no?, con esa alegría. É moi importante o diálogo, falar, sabes? E a veces é moi difícil o que comentábamos, que parece o máis fácil e gratis. Isto xa poñemos aí, cando poñemos o plan de viabilidade, espacios de falar gratis hasta certo punto, non? Hai que dedicarlles un tempo e tal. Pero é fundamental poder expresarse, poder decir cando estás contenta, non? E compartir eso con outras persoas, e tamén cando tes medo, non? Cando tes rabia, cando te enfadas, cando algo non vai ben. Expresar as emocións é fundamental e eu creo que nestos proxectos como que son tan de construcción, de creación que bueno, que o que dice Elena, te enamora. Eu me enamoro de cada proxecto que ven, é un enamoramento, é como unha vitamina, nunha enerxía. E algunha recomendación persoal de libro, de algunha formación, de algún aprendizaxe que tanto para vos ou como para outras persoas fose interesante? Pois eu a nivel de facilitación están os cursos básicos de facilitación de grupos aquí na Galiza que organizan Suburbia e Amigas da Terra este ano, que de feito eu creo que vai empezar en marzo, e o intenta facelo anualmente, se non é Suburbia e Amigas da Terra, é unha cooperativa que se chama Resenerando, e eu recomendo polo menos facer o curso básico, aproximarse a algún módulo ou experiencias, tamén hai outras formacións, para coñecer un pouco máis, porque o que decía Elena, empezar a coñecer para poder traballar en grupo, para coñecerte a ti mesma, para gañar consciencia, sea individual ou colectivamente, como empezar a esa formación que nos faltou na SB, bueno, ahora se chama secundaria de outra forma, pois darlle un espaciño aí. Eu na parte de facilitación diría iso, como formación, e despois pedir asesoramento a equipos, non ter medo a pedir asesoramento, formación e acompañamentos do tema de equipos ou a nivel individual. Eu no económico recomendaría que a xente se chegara a outras formas de ver a economía, non? Sairnos da economía convencional e ver, pois, a economía social, por exemplo, a economía feminista, ocorreseme a través de REAS, que é a Rede de Economía Alternativa e Solidaria, hai, pois, a rede en Galicia e noutras comunidades, por exemplo, REAS Euskadi, sí que teñen un curso online moi interesante que se pode facer sobre o tema, e despois van saindo iniciativas Economistas en Fronteiras, por exemplo, tamén ten un repositorio importante de materiais e de todo tipo que se poden utilizar e bueno, incluso as universidades están sacando pouco a pouco mestrados de economía social e posgrados que son interesantes, ¿no? Tanto na Universidade de Vigo como na de Santiago e na de Coruña non estou segura, creo que tamén. E despois facer rede.
Fundamental. Espacios de coworking como este, donde estás en contacto con outras persoas que son afíns, eso é como a comunidade empresarial que te apoia con xente afín, e nós tamén estamos na Asociación Ampega de mulleres profesionais galegas que van a facer aquí un evento en marzo. Eso nos o recomendamos muitísimo, sobre todo a todos, ¿no? Pero sobre todo a emprendemento individual, que moitas veces ficas así só, ou só, pues, poñerte en contacto con xente, porque sempre é como eso sí que é como, outra vez un momento desos que necesitas. Este camiño é un camiño bonito, pero duro, moitas veces. Entonces todos os apoios que obteñas son benvidos e te van a axudar. Bueno, eu vou permitir, anda que vos lancei a pregunta, fai nada estuvimos entrevistando a un grupo de 24 mulleres en Sevilla nun proxecto que son empresarias e tal, e que participan nunhas formacións, nunha comunidade máis que en formacións, e todas me falaron, casi todas destacaban unha ferramenta que non sei se vos sona, a mí non me sonaba nada, que é a Xenda Arcoiris, sí, que ten que ver un pouco con, o sea, ter moi ben definidos, o sea, facer os proxectos vivibles tamén os delas como emprendedoras. Sí. E definir por colores e tal os tipos de, o sea, os momentos, o sea, o tempo a que tipo de cousas se dedica para que non olvidarnos, por exemplo, que pode ser da revisión ou de outra. E, bueno, deixo aí porque tampouco curiosei para ver, porque non me sabe nada, pero deixo aí porque me pareceu interesante, e aparte das 24 mellor 19, 16 nombraron especificamente. E, claro, chamoume moita atención. Seguro que foi algún grupo de facilitadoras da zona de Andalucía que lles puso claro, poñerlle cores á vida. Pois non sei, pero bueno, deixa aí a Xenda Arcoiris para buscar en internet, que tamén hai información dela. Bueno, Elena Mariola, moitas grazas por compartir a vosa experiencia e coñecementos tan necesarios para facilitar a viabilidade de calquera proxecto sin perder coherencia. Ya que nos escoitades, pois gracias por acompañarnos en un episodio máis de En Beta Permanente. Recordade que podes escoitarnos tanto en Spotify como en YouTube. Esto é Meta Permanente. Adiós. Chao. Recuerda que si vives en la provincia de A Coruña y quieres comenzar o acabas de comenzar con tu proyecto emprendedor, tienes a tu disposición la red de espacios de trabajo de la Deputación de A Coruña, que cuenta con 11 espacios de coworking en diferentes localidades de nuestra provincia y desde las que puedes trabajar y desarrollar tu proyecto de forma gratuita. Si quieres más información al respecto, visita redecoworking.pel.gal. Nos vemos en el próximo episodio. Adiós.